Moi bo día a todas e todos. Hoxe estamos unha vez máis con a presentación do Partido Solidario, que forma parte do patrocinio que ten a vicepresidencia da Diputación de Lugo co Clube de Baloncesto Breogán, e hoxe temos algún pequeno cambio que sempre é bon, tanto no evento que imos anunciar ou na asociación que queremos promocionar, como tamén hoxe acompáñanos Isabel, xerente da Fundación Breogán, que está aí recuperándose, pero está moi ben, así que mandamos un saúdo e unha aperta. E acompáñame Pilar Cabello, que é da Asociación Cántigas e Flores, e hoxe, como decía, presentamos unha iniciativa no marco deste acordo que está enfocado maioritariamente no ecosocial, pero tamén hai que promover o deporte, a convivencia, a solidaridade, e hoxe queremos tamén, como facemos sempre dende o Breogán e dende a Diputación de Lugo, darlle un impulso á cultura e ao patrimonio, en concreto a nosa música tradicional. E para eso, como vos decía, acompáñanos unha das agrupacións de música tradicional máis emblemáticas non só de Lugo, sino do noso país, de Galicia, que é Cántigas e Flores, que ten xa 78 anos de trayectoria, que pronto se dice, pero que unha asociación dure tanto tempo, se mostra do bo facer que ten. E, por tanto, o objetivo de hoxe é poñer en valor a música e o baile tradicional como elemento que xunto a lingua vertebra culturalmente o país. Poñer na mesa unha proposta do Breogán para que a esas raíces culturais resoen tamén con forza no Pazo, así que eu cedo a palabra a Pilar para que nos entre xa en detalles e non desvelar toda esta gran iniciativa e nova iniciativa. Antes de nada, como sempre, agradecer a vicepresidencia da Diputación de Lugo darnos a oportunidade ao Breogán de ser o altofalante, unha vez máis, de asociacións e entidades tan xeneiras, como é o caso hoxe de Cántigas e Flores. E para nós temos claro que cada partido no Pazo é unha forma de unha oportunidade de festexar o que somos. E, por tanto, o que facemos en cada partido que xogamos como locales é celebrar unha identidade, un sentido de pertenencia, e pensamos firmemente que falar de Cántigas e Flores é falar precisamente disso, non? Falar deles é falar de Lugo, é falar da historia de Lugo, da historia de Galicia, por lo tanto somos referentes indiscutibles do noso pasado e do noso presente. No Club Baloncesto Breogán estamos aquí desde celebrar os 60 anos de representación de dunha identidade da nosa provincia, e sendo coñecedores da responsabilidade social que iso supón, para nós é un orgullo dedicar este partido a unha institución que tamén vai nesa liña, non? É unha institución que mantivo a chama accesa da nosa cultura tradicional desde fai casi 80 anos, 78 en concreto. Durante eses 78 anos representou e sigue representando a Lugo e a Galicia polo mundo inteiro. Entendemos que un mundo que cambia precisamente tan rapidamente, ese traballo de preservación da nosa cultura por parte de Cántigas e Flores é casi algo heroico, non? De algún xeito salvaguardan a alma de Galicia para que as novas xeneracións poden coñecer as súas raíces, non? Tu dicía un Xío Boneira que a forza do povo está na súa memoria, e por lo tanto moi de agradecer. Entón, así pois o Breogán e Cántigas e Flores compartimos uns valores e o feito de ser motores sociales da nosa comunidade. Por lo tanto, este sábado o Pazo será o escenario de posta en valor do noso, unha vez máis, facendo coincidir a próxima tempada, que cumplimos 60 anos, 78 anos, parecíanos tamén, lanzamos aí a idea de que o próximo 17 de maio celebramos as nosas letras, pois que o mellor asociación sexa capaz de darnos un espectáculo precioso interpretando con música tradicional o himno do clube. Pero, bueno, este sábado que nos toca ahora, seguro que todos os breoganistas e os breoganistas recoñecerán e van a aplaudir o traballo destas mulleres e estes homens que desde 1948, digo ben, fan de Lugo unha cidade culturalmente moito máis rica. Bos días a todos e todos. Nada, en primeiro lugar, agradecer a vicepresidencia da Diputación de Lugo
e o Club Breogán por acordarse de nós como institución importante na cidade de Lugo desde 1948, levamos 78 anos xa. Nada, desde sempre, cos mesmos obxectivos principais, que son o estudo, o fomento, a posta en valor e a divulgación da cultura tradicional galega e do patrimonio material e inmaterial de Galicia. Traballamos de xeito continuo, respetando sempre as nosas tradicións, realizando ao longo da súa historia innumerables labores de investigación, organización de cursos, encontros de música tradicional, festivais. Temos nas nosas escolas alrededor de 300 alumnos, dos cales 70 pertencen ás escolas infantis. Dende os 3 ata os 12, 15 anos acuden ás nosas aulas. Contamos cos grupos de asociación como a banda de gaitas, o grupo de baile, o coro e os cantareiros e as cantareiras, que fan de nós que manteñamos viva a nosa tradición. Estamos encantados de poder este sábado colaborar co Breogán, participar e esperamos que o 17 de maio podamos facer o himno da mellor maneira posible. Moitas gracias. Fainos moita ilusión esta iniciativa, a verdade que dende a área de cultura da vicepresidencia facemos moito traballo para apoiar as asociacións de música tradicional e colaboramos activamente en varios proxectos con Cántigas e Flores, por lo tanto que tamén a área de deportes poida ser partícipe deste traballo, pois fainos moita ilusión. Eu creo que é unha iniciativa preciosa, sempre decimos que o deporte fainos sentir orgullosos dos nosos, os nosos son o equipo breoganista, pero o noso tamén é a nosa música tradicional. E eu tamén gustaría fazer unha reflexión do importante que foi e é o traballo de asociacións como Cántigas e Flores para que esteamos a vivir o panorama que estamos a vivir agora mismo na música galega, non? Hai un montón de exemplos de rapaces e rapazas que se criaron e aprenderon e beberon do tradicional e agora están revolucionando non só a música do noso país, sino que están triunfando en todo o Estado, e iso é grazas ao traballo de asociacións como Cántigas e Flores e do que nos temos que sentir moi orgullosos. Así que, nada, que este sábado, pois, que o breoganismo acolla, que vai facer de maneira especial a Cántigas e Flores, porque igual que sentimos nós o Breogán, todos os docenses intensúa tamén Cántigas e Flores. Así que, nada, disfrutar dese partidazo que contra o Can Murcia, un partido complicado, pero que seguro que, como están a facer en todas as ocasiones, o vai pelear e o vai consigamos esa victoria. Moitas gracias.